A escaseza de marisco reduce de forma significativa o número de profesionais a flote en Rianxo. O sector reclama solucións para recuperar a produtividade da ría de Arousa. A Confraría de Rianxo perde mariñeiros. O marisqueo a flote regresou ás concesións rianxeiras o pasado mes de abril. Comezaron a campaña de 17 embarcacións, un número moi reducido en comparación aos máis de 100 que había hai varios anos, nas que tamén había 2 ou 3 tripulantes por cada pesqueiro. Levan unhas 300 persoas mínimo que van traballar. A día de hoxe foron 17 e unha en cada embarcación. Así que esa é a diferencia que está habendo dos últimos anos, que non fai tantos anos, para 4 anos desto, a este ano. Estamos vendo que hai unha deixadez moi grande sobre o sector, e estamos vendo que isto vai nos conlevar a pechar as lonjas e a buscar outro traballo. O pasado 2024 non houbo marisqueo en Rianxo, algo que quedou atrás, aínda que Iglesias non é moi positivo co futuro. Pois é igual, vemos cría de berberecho por toda a concesión, pero ese berberecho vai pasar como todos os anos, chega a un tamaño e acaba morrendo. O problema que é o tema da ameixa que non vemos de sobes. Xa dixemos no seu día na reunión que tivemos ca jefa de desenvolvemento pesqueiro, cando foi do libre marisqueo, que a Confraría de Rianxo non ve de sobes na súa concesión. Algo está pasando na ría. O río levamos un ano sin chover, non hai nada. Quero dicir que algo pasa. O que non sabemos que é un dos motivos. O río baixa moita contaminación por el, que non quere dicir que o produto que sala do río ou que esteamos extraendo vai a para o consumidor mal, non, ao contrario, vai con todas as condicións sanitarias que pode haber, porque o Intermar dedícase a eso. Pero reclama máis estudos a curto prazo para coñecer por que está a morrer o recurso e non desova. En parte, lamenta Iglesias pola contaminación. A nós están nos matando os desobes todos cantos hai, porque o que non é normal é que Portugal tiña produto, Francia tiña produto, e nós aquí non. Noia ten produto, ten berberecho, ten desobe de ave japónica, esta ría non en concreto. Algo raro, o cambio climático non se concentra nunha ría solo, así que habrá que empezar a chamarlle as cousas polo seu nombre. Un dos puntos a atender é o encoro de Porto de Mouros, pero lamenta que nese caso todo o mundo mira para outro lado. Está claro que non interesamos, está claro que as propostas que planteamos escoitanas, pero quedan aí escoitadas e métense nun caixón. Non hai intención de querer recuperar, porque nós levamos anos solicitando o tema do plan de evacuación de fangos da presa, non se nos está dando, incluso no Parlamento me parece que hai partidos que o solicitaron tamén, non se lle está dando tampouco. Eses fangos o que fan ao final é salen á ría, porque o que fan é bombealos, porque tantos anos esa presa que leva aí, o tema do arrastre de montes, cando hai moita chuvia e todo eso, ao final é fango que está acumulando durante moitos anos aí. E logo chega a ría de Arousa para a sorpresa dos profesionais. Lamenta que esas cousas seguen por este camiño, o sector non terá futuro. Pode haber unha casualidade de moitas cousas? Pode haberlo, non digo que non, pero que nos viñan contando milongas porque xa estamos cansados de tanta milonga e estamos vendo que nos quedan días de traballo neste sector e estamos cansados de aguantar tanta mentira, a verdad. Un sector clave na comarca é que pouco a pouco está a perder peso e traballadores pola falta de marisco que hai. Estamos falando de que no verán eran 150, sobre 300 personas, máis ou menos, que traballaban aquí. O que temos, o hándicap bo que temos o sector é que cobramos á semana. Eso que fai é mover máis os cartos dentro do mesmo concello. Moitos bares din, moitas tendas din, preguntaban cando ides a abrir, porque genera moito movimento cando o sector traballaba. A día de hoxe estás vendo que as tendas non teñen o movimento que tiñan antes, os bares non teñen ese movimento, e que o Concello vai non notar. Pero, bueno, é que non hai... Isto é voluntad política, ou toman medidas urgentes, é un sector moi importante na cal viven moitísima xente. Nós pasamos de 600 e pico de socios a 400 e pouquiño en un ano. Ese é o exemplo máis claro que está pasando nas cofradías. E que vai a pasar xa que non se está a sacar un salario digno nin no marisqueo a pé nin a flote. Por iso reclaman accións ao goberno galego para detectar que está a pasar na ría, atoparlle solución e garantir así unha actividade esencial para moitas familias e municipios.